O Coga Seguro CB Chantada gañou en Betanzos volvendo ás vitorias que acompañan o equipo no inicio de tempada. Unha vitoria nada doada que o deixa como segundo clasificado nun novembro de grandes retos para os de Fafián. Xa contábamos que Betanzos que iba a ser moi competitivo na súa pista. Xa o ano pasado nos costara moito sacar o partido ali, eles preparan moi ben os partidos, meten moita xente no campo, bueno, saben o que teñen que facer e levano a cabo. En ese sentido, pues bueno, perdemos un poquinho nos dos primeiros cuartos o control do rebote defensivo, eso permitiulles a eles estar no partido prácticamente todo o partido. Nos tiñamos diferencia de 4 ou 5 puntos, pero eles en ningún momento nos deixaron escapar. Chegamos con esa ventaxa de 2 puntos ao intermedio, e a partir de aí, pues bueno, o terceiro e o último cuarto foron moi igualados. Ningún dos dos equipos acadou diferencias de máis de 4 ou 3 puntos. O partido estuvo aí nesa goma de o primeiro eles arriba, empatados, despois nós. Ata que ao final, pues bueno, momentos puntuales de acerto, 2 triples de Marcos, un de Pernas, afianzando un poquinho máis o rebote defensivo, tamén atando un pouco os xogadores exteriores que pues, podían crear peligro, pechando espacios. Pois entramos no último minuto con 5 puntos arribas que foron definitivos. O marcador final foi 76-82 que reforza os chantadinos que preparan esta semana con intensidade un novembro de alto nivel que este sábado chegará precisamente ao líder invicto, o Marín, a 6:30 da tarde no pabillón municipal. A verdade que é un partido complicado. Marín ten moi bo equipo, ten neste momento o mellor 5 inicial posiblemente da categoría, con moita calidade. Bueno, é un equipo máis. Nos tamén temos calidade e vamos tratar de contrarrestar a de Marín. Está claro que nós temos o noso punto a favor, que é o público. Agárdase un pabillón cheo para ver básquet e apoiar ambos equipos. Tamén virán de Marín. A xente que queira ver baloncesto pois vai ser un partido do máis alto nivel. Eles teñen 3 xogadores norteamericanos de moito nivel, 2 interiores e un exterior de moita calidade. Bueno, enfrente van ter un CB Chantada moi ilusionado, con moitas ganas, con moita ilusión de romper esa invitabilidade de Marín, de acercarnos unha victoria. Bueno, vamos deixar digamos que a pel no campo, vamos tratar de gañar o partido e brindarlo a nosa afección. Están todos os xogadores ao completo, estarán para o sábado? Sí, exceptuando a Dani López, que sigue con problemas lumbares e xa non pode adestrar durante a semana. O resto da xente, bueno, pues, siguen os típicos molestias de Marcos García na espalda, bueno, algún problemilla de Jeff, pero bueno, son cousas que o venres, antes do partido, todo o mundo vai estar a tope, todo o mundo vai querer xogar este tipo de partidos porque son os partidos máis bonitos da Liga.